Tercero, é dicir, é unha cuestión de concepto político da sociedade e do papel que debe de levar adiante o goberno galego para defender os intereses da maioría social, tal como veñen anunciando que é o seu interés para este último ano de legislatura. A primeira proposta, número 21, se refire á regeneración e recuperación das rías e insta a emitir un informe negativo a prórroga e concesión de ENCE El Noxa. Teño que empezar por decir que todas as resolucións presentadas por min foron rexeitadas polo Partido Popular. A proposta número 22, como non podía ser de outra maneira, fala do rescate do Hospital Álvaro Cunqueiro, baseándose nas múltiples deficiencias estruturais e funcionais e, polo tanto, no incumplimento da empresa concesionaria das súas obrigas. A 23, fala de mudar o plan de xestión de residuos urbanos de Galiza, que en consenso con todos os grupos políticos, en consenso cos concellos, cos asociacións ecoloxistas e coa cidadanía, e tamén foi rexeitada. Tamén a recuperación dos recursos marisqueiros en base ao saneamento e protección da nosa ría, que tampouco aceptan, así como as propostas 25 e 26 que van dirixidas a que o goberno galego sente a patronal e sindicatos para, por un lado, conquerir uns convenios galegos de ámbito galego, sobre todo para eliminar esa dependencia de convenios de mínimos estatais e para eliminar tamén a existencia de traballadores e traballadoras galegos que non teñen convenio de referencia e que, polo tanto, se rixen polos mínimos establecidos polo Estatuto dos Traballadores. Tamén en estas propostas 25 e 26 se fala de avanzar en esa negociación entre patronales e sindicatos na mellora dos salarios galegos para que acaden a media estatal e, algo moi importante, rexeitado novamente polo Partido Popular, non é a primeira vez que o rexeita, camiñar e avanzar na equiparación salarial e de oportunidades no mundo de traballo entre homes e mulleres. Algo tendrá o Partido Popular contra as mulleres cando se niega insistentemente en loitar e en apoiar a equiparación salarial entre homes e mulleres. Me gustaría que me explicaran esa negativa. Tamén a proposta 27, destinada a un plan industrial, a diseñar un plan industrial que apoie os sectores productivos que se basee na I+D+I e na cohesión territorial, foi rexeitado, non entendo por qué, así como foi rexeitada a modificación da política forestal baseando na prevención, na explotación racional e rematar coa fragmentación do sistema de loita e prevención dos incendios forestais, acabando coa precariedade existente no sistema e instaurando e recuperando a dependencia orgánica única da Administración galega. Tamén se nega, e iso que nos acaba de prometer o presidente aquí presente na sesión do mércores, o seu interés por apoiar a maioría social, por apoiar sobre todo os galegos e as galegas que están en unha peor situación, pero o Partido Popular rexeita establecer un salario social universal que garanta que ningún o fogar quede sin cubrir as súas necesidades básicas humanas. Tamén se nega a modificar a política enerxética para garantir a enerxía a todos os fogares, polo tanto non sei onde está esa aposta social, como tamén na proposta 31 négase tamén a garantir unha vivenda digna a todas as familias. Algúnha explicación supoño que terán. A proposta 32, que tamén foi rexeitada, trata de que nos orzamentos do 2016 se garantira a protección das mulleres vítimas de violencia de xénero, facilitando a súa independencia económica coa concesión inmediata e preventiva, é dicir, antes se ha de ter que comprobar nada, inmediatamente o primeiro é que esa muller se poda marchar de casa, que esa muller teña un salario e despois que investiguen lo que quieran, pero hai que sacar a esa muller e hai que darlle unha seguridade. Polo tanto, reclamábamos vivenda e salario de liberdade para todas as mulleres vítimas de violencia de xénero e que esa cantidade nunca poda ser inferior ao salario mínimo interprofesional anual e, ademais, revisado en función dos fillos e fillas e tamén incluindo os fillos e fillas que nazcan nos 300 días seguintes
a solicitude da prestación. Tamén a proposta 33, evidentemente, o Partido Popular negase a devolver os traballadores e traballadoras públicos o que lles roubou, e digo que é un roubo porque foi un incumplimento unilateral do convenio colectivo único e o convenio e lei. Polo tanto, cando alguén incumple unilateralmente unha lei que está vixente, evidentemente está roubando, está cometendo un acto ilícito. A proposta 34, que era unha iniciativa dirixida a garantir o uso normal e oficial do galego, potenciar o emprego da lingua galega en todos os planos da vida cultural, pública, informativa, e dispoñendo dos medios necesarios para que o galego sexa a lingua vehicular. Tamén se rexeitou, contábamos en esta iniciativa, con que se achegara este debate sobre o idioma e este consenso a todos os sectores sociais, porque consideramos que, ademais das universidades, investigadores, o profesorado, hai outra parte da sociedade, como AMPAs, asociacións juvenís, medios de comunicación, sectores tecnolóxicos, sindicatos ou patronal, mesmo os xuíces, que teñen un papel moi importante en este camiño de poñer o galego no lugar que lle corresponde como lingua propia de Galiza. Tamén a proposta 35, que instaba a Xunta a erradicar esa continua utilización de contratos eventuais a tempo parcial que precarizan tanto o sistema público, así como a 36, que pretendía integrar no sector público autonómico as fundacións de investigacións ligadas á sanidade. A proposta 37 pretendía a convocatoria dunha OPE para cubrir todas esas plazas que se amortizaron, que son vacantes, de xeito que se garanta a calidade dos servicios públicos a súa, e a súa universalidade. E a proposta 38, que simplemente decía que o Parlamento debe estar informado e debe opinar e, polo tanto, tratar calquer tipo de concerto con empresas privadas ou de contratos de colaboración público-privada. E a proposta 39, que tamén foi rexeitada, instaba o goberno galego a que, en base a ese interés de defender os intereses da maioría social, en base a ese compromiso que o outro día plasmaba o presidente da Xunta, instara ao Estado a derrogar toda esa legislación que viu a usurpar dereitos conquistados pola maioría social. Ningún dos dereitos usurpados polas leis estatais que se nomean na iniciativa foi un regalo de ninguén, foi unha conquista que supuso moita loita, que supuso moita represión para moita xente e que chegou a supoñer incluso a morte de moitas galegos e galegas que loitaban pola liberdade e pola xustiza social. E a proposta número 40, que tamén foi rexeitada, que instaba o goberno a modificar a política fiscal. Anunciaba o presidente na sesión do mércores unha rebaixa do IRPF. Eu estou totalmente en desacordo coa rebaixa do IRPF. Os impostos directos teñen que ir en función dos ingresos de cada persoa e, polo tanto, pagar máis quen máis ten, pagar máis quen máis gana e pagar menos os que menos ganan, habendo persoas que non paguen nada. Esa é a única forma de garantir asistencias duns servicios públicos gratuitos, universais, que cheguen a toda a cidadanía. E non o que pretende o Partido Popular, que é instaurar un sistema de caridade donde parece que hai que darlle axudas aos pobres como se a culpa fora deles e non fora do propio sistema. Polo tanto, pedíamos aumentar de forma progresiva os impostos directos e baixear os impostos indirectos, esos que pagamos todos, da igual cales sean os nosos ingresos. E fundamentalmente baixear, instar o goberno do Estado a que baixe o IBE dos produtos necesarios para atención á infancia, os produtos, os alimentos frescos e tamén o IBE cultural, porque considero que a cultura é o alimento do intelecto que vai garantir o futuro das vindeiras
primeiras xeracións. Remato xa, presidenta, moitas gracias. En canto a transacción, simplemente eu creo que é un voto de confianza, a ver si é certo que conseguimos eliminar as deputacións a base de ter concellos fortes que actúen mancomunadamente. Nada máis, moitas gracias.